e non emigrar. Contra recortes! Un goberno suicida, un goberno do Partido Popular, donde as súas políticas están nos levando a un avance da desigualdade, da pobreza e dunha privatización grave dos servicios públicos. Vimos a reclamar precisamente un plan galego de industrialización, recuperación económica, creación de emprego, que pivoten dous elementos fundamentais para nós, como é unha intervención pública directa na economía en sectores estratégicos, unha industrialización en base á riqueza de recursos que temos no noso país, que pechen os ciclos productivos, que teñan e garden equilibrio social e territorial e que non estexamos ante un proceso depredador e de industria como que o Partido Popular, sobre a base de poñer ao servizo os recursos do noso país en favor dos fondos de investimento para prolongar e afondar esa condición colonial do noso país. Unha segunda medida que pedimos é un plan galego público de atención e cuidados ás dependencia ante esta obsesiva mercantilización e privatización de servicios públicos que fai o Partido Popular, mesmo precarizando condicións de traballo e apiorando a atención ás persoas maiores. Pero tamén exixindo unha política social onde a vivenda e o parque de vivendas sexa unha realidade. E, en terceiro lugar, exiximos que o goberno galego reclame todas as competencias para poder garantir o desenvolvemento económico e social do noso país. E todo isto no contexto do 1º de maio para exixir traballo, soberanía, para exixir dereitos, para ter un berro de Galiza contra as guerras, de Galiza pola paz, precisamente ante un incremento importante do militarismo, do belicismo e dos gastos militares. A guerra e o gasto militar o que significa, en definitiva, é caldo de cultivo para o fascismo, para a reacción, pero tamén pobreza, desemprego, desigualdade.